Eu non teño este poder de convocatoria. Ben, non sei se estades... Se estades, comezamos, sí? Parece vos? A ver aquí, Fernando. Aí estamos. Ben, pois moi bo día. Comparezo hoxe co Concelleiro de Convivencia e o Concelleiro de Servizos Básicos para dar conta do operativo creado para responder á falta de suministración eléctrica durante unhas 18 horas, como sabedes, no noso Concello, desde onte a aproximadamente as 12:20 até hoxe ás 6 da mañán, cando quedou pois completamente restablecida esta suministración. Realmente, unha vez que confirmamos a noticia de que se trataba dun corte realmente importante, de algo que podía ter consecuencias relevantes no funcionamento dos servizos, o que fixemos desde a Alcaldía foi convocar de maneira inmediata un gabinete de emerxencia, un gabinete coas concellarías de servizos, de convivencia, de educación, de servizos sociais, de réxime interior, tanto con persoal político como con persoal técnico. E unha das primeiras medidas que houve que facer naqueles momentos foi coordinar o tráfico na hora punta de saída dos colexios ante o corte nos semáforos, coa policía local, con protección civil. Foi xa de maneira inmediata, dadas justamente esas últimas horas da mañán, importantes en horas punta, ademais, de saída dos colexios, atender esa necesidade. O gabinete, de calquera maneira, permaneceu, como non entendedes que é absolutamente lóxico, en alerta todo o día. A partir dese momento, estivemos con atención concreta a todas as incidencias que se foron producindo, das que logo falaremos, e tamén a toma de decisións que eran necesarias, vendo até cando podía chegar ou non este corte de suministración. Durante ese tempo, unha das cuestións que fixemos, sobre todo nas primeiras horas en que foi posible, foi comunicar coas distintas administracións. Por iso, comuniquei varias veces coa delegación do Goberno, tanto co delegado do Goberno como coa subdelegada do Goberno, e tamén de maneira moi especial, conforme foi pasando o tempo, coa comisaria de Santiago, con Nuria Palacios, con quen mesmo mantivemos unha reunión presencial aquí neste Pazo de Raxoi pola tarde, e a quen lle agradecemos públicamente toda a súa disponibilidade e toda a súa colaboración. Ás 15 horas tamén comuniquei con Diego Calvo, co Conselleiro de Presidencia, para coñecer as posíveis directrices que se nos querían facer chegar desde a Xunta de Galicia, que coincidían con unhas que nós entendíamos que eran importantes, que era de facer un chamamento a que non se utilizasen os vehículos, que houvese unha reducción da mobilidade na medida do posible. E tamén, por suposto, para ofrecer toda a colaboración do Concello para o que fose necesario. Así que, despois dun día longo, dunha noite tamén longa para todo o mundo, hoxe, e xa cos servizos repostos, hoxe pola mañá convocamos novamente unha xuntanza para avaliar as incidencias e a situación actual. Eu o primeiro que quero é transmitirlle os parabéns absolutamente ao conxunto de veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Eses parabéns e ese agradecemento polo civismo, pola tranquilidade da poboación, por facer posible que discorresen con normalidade estas longas horas sen suministración eléctrica. Algo sobre o que volverei a continuación, algo que non estamos afeitas nin afeitos, algo que o mellor para a xente que ten máis idade é algo que o mellor pode vivir con máis normalidade, pero que sobre todo a xente máis nova, a xente que ten menos anos, resulta absolutamente extraño.
Tamén, dentro dos agradecementos, para alén de toda a poboación de Santiago de Compostela, quero agradecer ao persoal de todos os servizos que atenderon a emerxencia. Especialmente aquel persoal que acudiu estando libre, que non foi pouco, que estando libre, tendo algúns momentos en que non lles correspondía traballar, decidiron prestarse voluntariamente para reforzar a atención necesaria. Quero destacar neste traballo o traballo da Policía Local, coordinada polo concelleiro Xanduro, dos bombeiros, tamén do persoal dos servizos básicos, coordinados neste caso por Suso Domínguez, de obras, dos servizos informáticos importantísimos a través dos departamentos, dos servizos en xeral, pero tamén deses servizos de emerxencia do resto das administracións, moi concretamente tamén da Policía Nacional. En canto á información, mentres nos foi posible, a través das redes, pedimos esa colaboración necesaria de todo o mundo para limitar os desprazamentos ao que fose imprescindível nas primeiras horas e, ante a tardanza no restablecemento dun servizo, que non sabíamos canto podía durar en volver a repoñerse, pois emitimos un novo comunicado a media tarde, incorporando novas recomendacións sobre o uso das redes, sobre o consumo de auga, en xeral dando unhas recomendacións de tipo xeral. Tivemos bastantes dificultades, como a todo o mundo, exactamente igual, sabemos ben que non estamos preparadas para unha emerxencia como este, tivemos dificultades de comunicación a través da rede tamén, sobre todo nas últimas horas do día, mais non se percibiron problemas como consecuencia disto nos servizos municipais. É certo que sí que se xerou certa confusión nas familias co aviso da Xunta de Galicia do peche dos centros educativos. Este peche foi corrixido, como é sabido, unha vez que o Estado tomou o mando por esa solicitude do nivel 3 de emerxencia e aclarou que os centros educativos estarían abertos, aínda que non houbese actividade lectiva. Con todas as dificultades de comunicación das últimas horas da tarde, é certo que esa información ás veces non chegou convenientemente a todo o mundo e que houbo algunhas familias que non a coñeceron até que era xa prácticamente a mañá. Agora, se facemos un repaso polos servizos fundamentais que temos no Concello de Santiago que atendemos, por un lado, temos os servizos de emerxencia e de seguridade. Aí habilitáronse xeradores de maneira inmediata para atender o que eran as necesidades de comunicación do Servizo de Extinción de Incendios e da Policía Local. Foi unha das primeiras cousas que tivemos que habilitar. Sobre todo, conseguimos que para a noite se aumentase o número de patrullas que puidesen estar na rúa, 7 patrullas da Policía Local e 17 do Corpo Nacional de Policía, por tanto, un número moi importante para garantir esa seguranza cidadá durante a noite, e tamén se reforzou o Servizo de Extinción de Incendios cun equipo inteiro, un sarxento e 3 bombeiros cun camión para atender todos os posibles requerimentos que puidese haber. Os incidentes, que foron escasos, eu creo que é o primeiro que temos que dicir, que houve poucos incidentes realmente nesta longa noite, despois vai volos trasladar xa o Concelleiro de Convivencia, como vedes que hoxe está todo funcionando normalmente e de que desde o restablecemento da enerxía tamén os semáforos están funcionando de maneira correcta. Desde o punto de vista dos servizos básicos, desde ese ámbito, o Departamento de Informática restableceu a primeiras horas de hoxe os sistemas de información municipal, todas as aplicacións informáticas que foron detidas por medidas de seguridade durante a tarde e noite. O abastecemento e a depuración de auga están funcionando con normalidade desde que se restableceu a corrente e non se suspendeu en ningún momento o abastecemento. Aínda que sí que é certo que se acordou reducir a presión do sistema para alongar a disponibilidade de auga nos depósitos. No servizo de recollida de lixo, as sillas de quita e pon quedaron instaladas durante a noite e vanse retirar agora, a partir destes momentos xustos. Será cando se comece a súa retirada. Foi imposible facelo por non poder recargar os vehículos eléctricos tractores. Tomáronse tamén medidas excepcionais para garantir a disponibilidade de todos os vehículos de recollida, baleirando durante a tarde a carga en Sogama para que puidesen estar libres.
Incorporáronse 2 camións de gasóleo de reserva que permitiron recoller unha parte significativa da cidade, todo isto non para garantir pois, esa recarga dos vehículos eléctricos e de gas natural comprimido. O que sí que houve que facer foi suspender o barrido das rúas cando non houve luz, non se podía operar na rúa por esta falta de luz, e este persoal o que fixo foi reforzar a recollida. O resultado do operativo, non, que entendemos que foi un operativo que creo que facilitou tamén que houbese unha boa situación no conxunto da cidade, despois tamén volo traslará o Concelleiro de Servizos Básicos, cunha iluminación que, como decimos, unha vez que se restableceu a suministración, funcionou con normalidade, todo está funcionando correctamente. Canto ao que é o ámbito dos centros educativos e dos servizos sociais, as escolas infantís de xestión municipal están abertas no horario habitual, co servizo de comida, aínda que pode haber que realizar algún cambio do menú, lóxicamente, por cuestións que todo o mundo pode entender. No caso do servizo de emerxencia social, requeriuse a axuda de algunhas persoas da veciñanza para facer posible que algunha persoa puidese chegar á súa casa nun piso alto sin elevador, persoas que tiñan dificultades de mobilidade, pero insisto que son cuestións moi puntuais, nunha noite relativamente tranquila, nunha situación de emerxencia que nunca antes vivimos. Evidentemente que creo que iso é o que temos que destacar e o que todo o mundo debería de tirar como lección, non? Varias cuestións que fago de reflexións globais xa a nivel xeral, non? Por un lado, eu creo que moita xente que non o era, foi moi consciente desa dependencia que temos da electricidade e das redes globais e das redes de comunicación, non? Tanto a enerxía como a comunicación son absolutamente fundamentais. E ponnos nesa reflexión sobre o xeito que temos de habitar o planeta e de comportarnos como sociedade. Onte e hoxe, supoño que nos próximos días vai haber moitas anécdotas a respecto do que pasaron nestas longas 18 horas. E creo que son anécdotas das que, como dixemos cando foi a pandemia, das que sería bo tirar conclusións, facer análisis demoradas e ver que podemos aprender, non? Vimos, por exemplo, como a xente partillaba alimentos, non? E pensamos o importante que é ter unha produción de proximidade, que garanta esa soberanía alimentaria que defendemos, ou vimos que sendo Galicia un país produtor de enerxía, temos unha cando menos extraña dependencia e pouca capacidade para o autoabastecemento, algo tamén que vimos denunciando, ou vimos que son necesarios sistemas de comunicación redundantes que non só dependan de internet, que o máis importante ao final son as persoas, non? Eu creo que poderíamos poñer, supoño, que nos medios de comunicación tamén contrastaríades e falaríades con moita xente, pero eu creo que o maior exemplo, o mellor para todo o mundo foi o que aconteceu co comercio de proximidade, coa hostelería de proximidade, non? Houbo realmente moitísimos casos onde o que fixeron foi fiarlle a clientela que non tiña cartos en efectivo, non houbo ningún problema para iso, xente que sabemos, non? Que foi comer, que foi buscar alimentos que non tiña e que non houve ningún problema. Eso acontece xustamente por un comercio de proximidade que sempre temos que poñer en valor. Quero agradecerlle tamén ás persoas que se dedican ao mundo do comercio ao seu traballo, realmente que iso aquí vese, eso que sempre decimos, que as redes económicas de proximidade e o comercio son piares fundamentais da nosa sociedade e moi concretamente do Concello de Santiago. Vimos que a veciñanza ao final sempre axuda, sempre crea esas redes, eses lazos de colaboración, e o importante que é cuidar todo iso e cuidar as persoas. Ao final, fronte a eses momentos de emerxencia, de problemas, fronte a eses momentos en que moitas veces o que nos sae é causar alarma, que é importante manter a tranquilidade,
pensar e confiar en que estamos xustamente nun grupo humano que nos coidamos entre nós e como somos capaces de sair adiante en situacións que evidentemente se prolongasen máis tempo farían que todo fose moito máis complicado. Así que insisto e remato xa para cederle a palabra ao concelleiro de Convivencia ou de Servizos Básicos, remato simplemente dicindo que nos podemos parabenizar colectivamente e, de todas as maneiras, que temos que pararnos a repensar e a reflexionar sobre que podemos aprender dun momento de emerxencia como este e agradecéndolle a toda a sociedade de Compostela o seu comportamento durante estes momentos. E paso a palabra xa a Xanduro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Pois, como ben dixo, a partir das 12:20, que caeron todos os servicios prácticamente, enfrentábamos a dous problemas inmediatos. Un eran os ascensores da cidade, que era evidente que quedou xente atrapada, e o segundo, que caera totalmente a rede semafórica e a rede de cámaras de tráfico da cidade. Hora e media antes da, chamémoslo, operación saída dos colexios. E iso era previsible unha situación de caos moi importante. O primeiro que fixemos é poñer todo o que tiñamos de persoal na rúa, tanto patrullas, convocouse ao voluntariado de protección civil, reforzouse o servizo de bombeiros, como ben dixo a alcaldesa, e digamos, superamos esa fase crítica con bastante normalidade. Eu vou insistir, dixo a alcaldesa, pero quero insistilo, creo que a nosa cidadanía comportouse dun xeito exemplar, impecable, e oxalá nos comportáramos sempre así, porque de verdade que foi unha maravilla, dentro do que é unha crise deste tipo, traballar este día na cidade pola boa resposta cidadana. Ben, unha vez superado ese primeiro momento de apuro serio, cando se foi deteriorando cada vez máis os temas comunicativos, bueno, pois en principio aínda chamadas de WhatsApp podías facer, logo xa podíaches deixar de facer, montouse unha rede redundante, como dicía a alcaldesa, co sistema de walkies dos distintos servicios, tanto de protección civil, de policía local, bombeiros, Policía Nacional e Cruz Vermella. Funcionan en sistemas e en frecuencias distintas, pero bueno, suena un pouco rudimentario, pero se intercambiaron equipos para manter a comunicación durante toda a tarde e toda a noite e funcionan perfectamente. A seguinte preocupación, unha vez solventados os ascensores, solventado o tráfico, é a noite. Unha noite sin alumeado público. Unha noite moi complicada nese sentido. Entón, estuvemos reunidos ca comisaria de policía, falouse con delegación de goberno, e puxemos na rúa entre os dous servicios un total de 24 patrullas toda a noite, circulando pola cidade. E temos que insistir, foi das noites máis tranquilas do ano. Incidencias salientables hai 3, que é un accidente de tráfico na Avenida Barcelona, contra un taxi, neste caso o taxista sufriu dúas roturas de costelas, foi un impacto bastante forte. Houve unha alcoholemia positiva en vía penal na Rúa de Galeras e houve un intento de entrada no Carrefour de Montero Ríos, pero que como había vixancia propia da empresa dentro, inmediatamente se cortou. Logo xurdiron problemas xa vinculados coa electricidade na Rúa da Raíña, na Praza de Fonseca, en Porto de Conxo, porque son rúas que están sobre minas de auga, sobre mananciais, e teñen grupos propios de achique de bombas, que evidentemente sin electricidade non funcionaron. Empezouxos a subir o nivel de auga, e aí estuveron os bombeiros prácticamente toda a noite, cos seus propios equipos, axudando a achicar para que non se inundaran os locais. De feito, recolleron como as 8:30 da mañán os equipos que estuveron funcionando toda a noite. A partir de aí, insisto, unha noite con tranquilidade, insisto no agradecemento da implicación e a entrega de todos os corpos nacionais e locais e Guardia Civil de Seguridade, os bombeiros, as empresas que traballan co Concello nos distintos servicios, o propio funcionariado do Concello, que realmente deron nunha situación tremendamente complexa o mellor que tiñan de sí, e creo que saímos moi ben dunha situación moi complicada, e así quero reiterar ese agradecemento e deixo a palabra ao meu compañeiro. Pois nada, moi bo día.
Nada, o primeiro, pois, agradecer ao personal de todos os servizos básicos, pois, a súa dedicación e a disponibilidade desde o minuto 1 en que fomos, pois, prevendo que a cousa podería prolongarse no tempo pola gravedade desa baixada de tensión, se puxeron, pois, os digamos que os mecanismos para garantir pois eses servizos básicos durante todo o tempo que pudese durar, non? Atendéronse todas as emerxencias, estou falando pois abastecemento, saneamento, limpeza, recollida, iluminación e mesmo o personal de obras, non? Para garantir precisamente pois todos eses servizos. En canto ao abastecemento e a depuración, estuveron garantidos en todo momento. O abastecemento foi total e absoluto en todo momento. A depuración é certo que estivo parada por falta de suministro eléctrico e unha vez que se retoma pois ese suministro eléctrico, a depuradora volta a funcionar con normalidade, non? Mantívose en todo momento o abastecemento, si o que se fixo foi baixar a presión precisamente para diminuir un pouquiño o consumo en previsión de que se pudese prolongar durante máis tempo e non tivemos, pois a ese respecto, ningunha restricción nin problemas de abastecemento, non? Como ben se decía antes. En canto á recollida de residuos, en previsión tamén do problema da falta de electricidade na planta de transferencia de Formarís, o que se fixo foi levar os camións de recollida de residuos a Sogama para baleiralos ao longo da tarde e telos en condicións reforzar con 2 camións máis de gasóleo para a recollida e así poder pois, cando menos, dar o servizo durante toda a noite, non? Tiñamos esa previsión de falta de suministro eléctrico ou posible falta de gas natural comprimido, que tamén pudo haber problemas en algunhas gasolineras, e para evitalo, pois, se fixo esa previsión. Como resultado, pois, toda a carga lateral fíxose con normalidade, fíxose o servizo tamén na cidade histórica, na recollida habitual, instaláronse as illas de Quita e Pon ás 7 da tarde e deixáronse toda a noite por imposibilidade ou en previsión de non poder recargar precisamente os vehículos que fan ese traslado. E, por último, pois quedou, pedir disculpas á cidadanía, pero quedou pendente de recollida nos servizos de carga traseira en determinadas zonas da cidade donde, pois, pola imposibilidade dos vehículos da recarga, que foron pois precisamente pois zonas de San Caetano, rúas Blanco Amor, Otero Pedrallo, Rúa de Teo, Arzúa, Xoán 23, no Burgo das Nacións e Vista Alegre, en toda a zona, na Rúa da Torreira, do Home Santo, Espírito Santo, na Rúa de San Pedro e nas zonas pois aledañas, en esas outras rúas colindantes, e logo a zona de Belvís, Seminario Menor, e tamén pois no campo de San Antonio. En canto ao alumeado público, evidentemente non funcionou durante todo ese corte de suministro, e unha vez que se recuperou pois ese suministro, comezou a funcionar con normalidade, restableceuse prácticamente en toda a cidade desde primeiras horas, e revisáronse os centros de mando, todos e cada un funcionaban correctamente, e a partir pois do momento pois de primeiras horas da mañán procederase tamén a toda a súa revisión por se houvese algunha incidencia tamén por aí. E basicamente pois salientar a falta de incidencias, a previsión dos distintos servizos mentras tivemos pois capacidade de comunicación, mentras tiñamos pois algunha rede de móviles e WhatsApps, o que cal permiteu precisamente poñer que todos os servizos estuvesen en funcionamento e coordinados desde eses primeiros momentos que estivemos sin suministro, cousa que logo xa a partir da tarde empezouse a complicar, pero estaba todo perfectamente xa coordinado. E nada, e agradecer tamén á cidadanía pois a súa implicación e a tranquilidade e normalidade en todo momento. Ben, non sei se tedes algunha pregunta, algunha cuestión. Sí. Sobre las incidencias en ascensores, más o menos, ¿cuántas personas se han quedado? ¿Perdón? Os ascensores. ¿Qué
¿Cuántas personas? 15 incidentes en ascensores. O número de persoas en concreto non xo sei. Sí, son 15 incidentes. Y luego quería preguntar también, bueno, la ciudad se ve un poco paralizada por toda esta situación de la queda de suministro eléctrico, pero una cosa que sigue funcionando con relativa normalidad durante todo el día, que fue pues, las visitas de turistas en el entorno de la ciudad vieja, continuaron los guías turísticos, los pasos turísticos, la que también estuvo abierta con generador durante cierto tiempo. Parece un poco que, bueno, que Santiago, a pesar de esta situación, continúa siendo una ciudad turística y que eso no se vio tan afectado, ¿no?, como otras cosas. A ver, eu creo que hai dúas cuestións. Hai unha que estaba un día espléndido, fenomenal, e que ademais ese tempo bo que se prolongou a primeiras horas tamén da noite, eso fixo que a xente puidese gozar de Santiago, tamén a posibilidade de ter xeradores nalgúns espazos para que puidesen ser visitados. Nós tivemos ocasión, porque estivemos aquí pois todo o tempo, de falar con algúns turistas que estaban tranquilamente dicindo imos gozar da cidade, magnífico, non? Poder estar, e tamén eu creo que eso se acompañou con que houve moita xente de Santiago que saiu fora, que quiso sair, estar fora, aproveitar para estar con amigas e con amigos, e que mesmo prolongaron, non, o de estar en algúns espazos de socialización fora, con crianzas e tal, até tarde. Así que, bueno, eu creo que é certo, non, que nunha situación de emerxencia, pero que houbo esa idea, non, de crear lazos. Santiago sempre foi un lugar de acollida, de colectividade, de crear comunidade. Eu creo que iso que se viu realmente é algo que temos que destacar en positivo. Rosa, que estaba previsto que, pois, bueno, así dixeron que a estación de ferrocarril quedara aberta toda a noite, foi unha das cousas que dixeron, pois, polos que precisamente non podían tener o tren, etc. Non sei se tedes datos de se realmente ao final quedou aberta, se como pasaron a noite. Non tanto da estación que depende da DIF, que sí que creo que estuvo aberta, ahora non teño datos do número, sí que na intermodal tamén se pasaron momentos de apuro, no momento que acabou o servicio ferroviario, o trasvase de pasaxeiros é inmediato cara ao servicio de autobuses, que en parte coincide co servicio que os propios autobuses prestan nos colexios. Bueno, houve un momento de apuro, pero se foi solventando ao longo da tarde, incluso pois os medios de pago que deixaron de funcionar, pois se foron buscando alternativas, e dentro da problemática que sempre xurde con unha sobrecarga de pasaxeiros que veñen de outro medio que non funciona, funcionou ben, deuselle saída a todo o mundo, e agora está funcionando con total normalidade tanto o noso local, o servicio propio de transporte público, como o autonómico. Sobre o aeroporto, os días siguen funcionando con normalidade como facía onte, ou caíron todos os voos que non tiveste de iso? Pois non puiden falar directamente agora co director do aeroporto, pero a idea parece que ia ser que ian sair todo con normalidade. En canto teña ese dato paso e tal, pero penso que sí. Rosa. Está todo recollido xa esta mañá, todas as zonas que decía Jesús. Estánse recollendo agora. Pois se tiñan previsto a partir das 11 da mañán a retirada das illas de Quita e Pon, e o resto pois ir reforzando esas zonas que quedaron e manter, pois neste momento pois seguramente estarán rematando con esas recollidas. Sí. Eu quería saber cantos xeradores precisou o Concello? Antes de policía e bombeiros, non sei se hai algún máis. Eu penso que 3. 4. 4. Na Brigada de Obras dispoñíamos de 4 xeradores. Un foi directamente a policía, xa nun primeiro momento, un segundo para poder manter as liñas de comunicación e os cargadores dos móviles en alcaldía, e outros 2 desplazáronse a bombeiros para que dispuxeran deles ante calqueira imprevisto. A primeras horas de la mañana hubo no sé si hubo un incidente en el parque de la Plaza Roja, no se tenía que ver precisamente con esos generadores, que se empezó a ser uno del parque, porque yo calculé un poco el pánico ahí. Hubo varios. Vos, non sei cantos de vostedes un vehículo diésel, pero se os deixades aparcado moito tempo, no momento que arrancades, a fumareda que bota o motor mete medo. E os xeradores de backup, de respaldo, que teñen, fundamentalmente neste caso foron parques, pero tamén pasou na Xunta, ao mellor arrancanse unha vez ao ano para ver que este todo en funcionamento. Entón, no momento que entran automáticamente en funcionamento, botan moitísimo fume.
blanco ou negro, facendo un símil ca futura elección papal. Estábamos de fumata, entón, claro, a veciñanza había saído ese fume e chamaba os bombeiros. E acudiron a todos os sitios, pero en todos foron simplemente o arranque do motor diésel. Ben, pois se non tedes máis cuestións, moitísimas grazas e moi bo día.